Santiago de Compostela é, como ben sabemos, unha das grandes xoias da cultura europea. Se ao pasear polas súas rúas ou a cubillo dos seus soportais, nos preguntáramos polas características da súa arquitectura e as cualidades dos seus espacios públicos, pouco a pouco iríamos descubrindo o que lle dá a este conxunto arquitectónico o seu excepcional carácter. Pero, cales das súas edificacións poderemos considerar como parte da súa arquitectura? A verdade é que a maioría de nós temos reducido o mundo da arquitectura a aqueles edificios definidos como arquitectura culta, dos que Santiago nos ofrece unha boa mostra. Pero ao seu redor e construindo con eles os espacios da cidade, unha arquitectura de autor descoñecido parece non ter cabida na súa historia. Estas construcións anónimas conformaron ao longo do tempo algúns dos máis fermosos espacios das nosas vilas, sendo posiblemente as prazas os millores exemplos da capacidade de emocionar destas arquitecturas. Sen embargo, hai xa máis dun século, o interese de algúns investigadores por aquelas outras edificacións concibidas como resultado inmediato dunhas necesidades concretas habería de abrir un novo camiño no estudio da nosa cultura. Para eles, o concepto de arquitectura debería abarcar non só as máis monumentais edificacións, senón tamén a totalidade das transformacións do medio natural realizadas polo home para lograr unhas mellores condicións de vida, dende os camiños, muros ou construcións agrícolas ata a propia vivenda. Da arquitectura sen arquitectos, estes investigadores aprenderon como ao longo do tempo o home tivo que adaptarse ao seu ámbito cuns moi limitados medios e desde unha rigorosa racionalidade. Os seus habitantes elixiron a localización das súas casas en función das mellores condicións pro discorrer da súa vida e a súa actividade como labregos. Uns emprazamentos dotados de auga, próximos aos cultivos e abrigados dos ventos. De igual xeito, ao aproximarnos ás súas casas vivenda, son os mesmos factores, uns de carácter climatolóxico e material, e outros de tipo social os que nos poden explicar o porqué das súas peculiaridades espaciais, construtivas ou formais. Entre todos os factores condicionantes da arquitectura popular, o fundamental é, sen dúbida, o emprego de materiais locais sen apenas transformar. A isto hai que engadir o reducido coñecemento da técnica da edificación, duns campesiños que ao tempo que cultivaban as súas terras e criaban o seu gando, confeccionaron as súas ferramentas e levantaron as súas edificacións. A pedra granítica ofrecerános a arquitectura máis elaborada, achegándonos coas súas solainas, hórreos ou chemineas, as máis fermosas mostras dunha cantería dificilmente superable. A escasa calidade da pedra de parte das comarcas do centro do país, como a terra de Melide, dará lugar a unhas construcións máis humildes, caracterizadas pola presencia de muros confeccionados con cachotes. A presencia da pizarra na Galicia do Nordeste vai implicar a utilización case exclusiva da lousa en paredes e cubertas. O aproveitamento destes materiais locais levou ao construtor anónimo a un profundo coñecemento do comportamento dos mesmos, que implicou a utilización de sinxelas e directas solucións.
O clima é outro aspecto fundamental entre os que determinan as formas das distintas construcións do país. A presencia dunha elemental tecnoloxía e un pobre control ambiental fará que o construtor popular, incapaz de dominar a natureza, se adapte a ela defendéndose das inclemencias do tempo a través duns medios moi elementais. Cun coidadoso emprazamento das súas edificacións, utilizando o relevo e o bosque como elementos protectores fronte ao vento. Cunha orientación desas construcións buscando o mellor asollamento da vivenda que na Galicia meridional adquire un particular interese coa aparición de amplos patíns, corredores e solainas. Co aproveitamento dos materiais máis aptos para cada circunstancia, que, como as grosas cubertas de colmo das pallozas, permitan unhas favorables condicións de illamento térmico e impermeabilización. O clima e os materiais ao alcance do construtor determinan, pois, as peculiaridades construtivas de toda a arquitectura popular. Pero a casa non é tan só unha edificación. A casa é, por riba de todo, unha institución creada para servir a un complexo grupo de fins, como a vivir ou traballar. Constitúe a materialización da relación dos seus moradores coa terra, o lugar onde cada home encontra resgardo facendo un universo do seu máis humilde refuxio. Nas vivendas podemos, por exemplo, observar como o lar parece converterse no elemento central da vivenda, o corazón da vida familiar, facendo que a súa presencia reflicta a súa singular personalidade. A personalidade do noso pobo, o seu carácter, a súa cultura, así como as características do seu sistema productivo, intervirán decisivamente na conformación do seu escenario vital. As solucións construtivas, espaciais e formais que o campesiño deu ás súas necesidades non poderán ser comprendidas se antes non coñecemos os problemas xerados polas características do seu traballo, así como os causados pola limitación de medios dunha economía que o levou a unha radical eliminación de todo elemento superfluo. Falamos, pois, dunha arquitectura cunha innegable beleza formal, que lonxe de constituir a meta dos seus autores, habería de concretarse como resultado do equilibrio establecido entre cada necesidade plantexada e a súa axeitada solución construtiva. Unha arquitectura que ten o seu máis antigo referente nuns castros, que cunha orgánica estrutura parecían xurdir do terreo como no caso do Castro de Baroña, acoplando cada unha das súas edificacións á topografía na que se asentaban. Estaban formados por vivendas de planta circular ou ovalada, con cubertas vexetais, illadas e separadas por un conxunto de sinuosos camiños. O interior daquelas vivendas estaba constituído por un único espacio no que se realizaban a totalidade das actividades domésticas. Nela topamos únicamente dous elementos diferenciados: un pequeno lar e uns bancos corridos sobre un pavimento de terra pisada ou enlousado. Unha solución arquitectónica que aínda hoxe exhiben unhas pallozas directamente emparentadas coa vivenda castrexa das súas orixes. Nas nosas serras orientais, o secular illamento e a necesidade de adaptarse á dura realidade da montaña fixeron que, ata aí aínda moi pouco tempo, poidéramos atopar en pleno uso numerosos exemplares
desta singular tipoloxía hoxe a punto de extinguirse. A palloza constitúe un mundo pechado ao servicio dunha economía gandeira elemental, traendo ata nós os segredos dun moi primitivo xeito de vida. Nela, vivenda, corte e palleira comparten un único espacio interior dividido en 3 niveis diferenciados, no que homes e animais terán que convivir durante os longos meses de inverno. O instinto de supervivencia fixo do habitante das serras un construtor intuitivo cunha fina sensibilidade para valorar os detalles que, como o aproveitamento do calor do lar, do forno e a transpiración do gando, lle permitirían facer da palloza un seguro refuxio capaz de manter temperaturas interiores de 14 graus, mentres no exterior non se superaban os 15 baixo cero. Estes efectos conséguense cuns medios tan elementais como uns muros baixos e grosos con moi poucos ocos semienterrados na ladeira e unhas grosas cubertas cónicas de palla que posibilitan un magnífico illamento fronte á neve e á chuvia, impedindo calquera entrada de humidade no interior. Mais a palloza non esgota a riqueza do patrimonio arquitectónico popular das serras galegas. A necesidade dun permanente traballo de mantemento e a frecuencia con que as faíscas do lar producían incendios nas cubertas de colmo, unidas á presencia ao longo das nosas serras orientais dunha boa variedade de pizarra, levou ao construtor popular a sustituir as cubertas de colmo por lousados deste material, que ao mesmo tempo utilizará no levantamento dos muros. Nesta zona de serras, onde a actividade económica está reducida á gandeiría, a arquitectura dominante caracterízase pola presencia de pequenas edificacións agrupadas nas que as cubertas de lousa van converterse en protagonistas. Nelas cobixaránse vivendas reducidas, en moitos casos, como no exemplo das pallozas, a un único espacio común presidido polo lar. Son estas casas semiescavadas na ladeira e con escaleiras exteriores. Casas agrupadas en núcleos nos que as edificacións se amontoan nuns conxuntos que polos seus volumes, textura e color parecen fundirse na paisaxe. A medida que baixamos das serras orientais cara ao poñente, as superficies de aplanamento pasarán a conformar boa parte da Galicia central. Unha Galicia onde os amplos horizontes van a abrirse para dar paso á terracha e os amplos campos da Limia. Unha paisaxe de pequenas aldeas disgregadas, compostas por granxas familiares illadas, cunha rica economía, baseada na gandeiría, constitúe a esencia do hábitat característico desta área. Casas caracterizadas pola rotunda e pulcra sinxeleza dun volume prismático que nos seus casos máis puros se mostra cun corpo único sen ningunha dependencia adxetiva adosada. Edificios nos que os materiais básicos que o medio lle ofreceu ao construtor contribuirán a definir as peculiaridades dunha arquitectura na que a pizarra cubrirá uns tellados a 4 augas e posibilitará a edificación de sólidos muros de austeras e limpas características volumétricas. Seguindo a nosa viaxe cara ao occidente, despréganse agora, regadas por multitude de pequenos cursos de auga, dúas novas áreas con tipoloxías arquitectónicas diferenciadas, as Sagras coruñesas e o fértil conxunto de comarcas pontevedresas.
Na aldea de Leboreiro, nun ámbito no que o cultivo dos cereais comeza a mostrar unha crecente presencia, atopamos xa unha nova arquitectura caracterizada pola pobreza do material pétreo con que foi construída. Alí o construtor tivo que afrontar os problemas xerados pola mala calidade dunha pedra que impide a utilización de grandes alturas, dando lugar á aparición de elementos como o archete, pequeno tellado a dúas augas, que nos permitirá obter a altura necesaria para gañar o interior do edificio. É unha arquitectura caracterizada pola aparición do conxunto das súas dependencias agrarias, a corte, o forno, os alpendres, unido ao núcleo central no que se localiza a vivenda, definindo a irregular e espontánea volumetría dun edificio delimitado por un extenso tellado protector prolongado cuns cubertos á sombra dos cales descansan o pozo, o carro e os útiles de labranza. O sur da terra das Sagras irémonos introducindo máis tarde nos dominios do millo e do granito. Alí comezan a aparecer xa algunhas das peculiaridades básicas da nosa arquitectura meridional. A 20 kilómetros de Pontevedra, na terra de Montes, a aldea de Pedre podería servirnos agora como magnífico exemplo desta interesante arquitectura. O seu medieval conxunto permítenos constatar a presencia de todos aqueles elementos e solucións construtivas que caracterizarán a arquitectura das distintas comarcas do sur de Galicia: o corredor, o patín e a solaina. O tempo, a tipoloxía edificatoria común para esta ampla área xeográfica, adoita a presencia dunhas casas vivenda de dúas plantas. A inferior exclusivamente ocupada polas dependencias auxiliares e a superior por unhas vivendas ás que, polo común, se accede a través de escaleiras exteriores. Ao longo do curso do Miño e do Sil, o cultivo da vide foi, dende a chegada a Galicia dos romanos, permanente compañeira do campesiño galego, contribuindo a unha peculiar ordenación da súa paisaxe. Nos seus socalcos aparecerán unha e outra vez distintos tipos de construcións, ás veces semienterradas, nas que se localizan adegas e lagares. Como a consecuencia do proceso productivo a elas ligado, xorden novos tipos de casas vivenda. No seu andar, localízanse polo común unhas vivendas ás que se accede a través de patíns. Nas plantas terreas semienterradas na ladeira para garantir as condicións de temperatura e humidade necesarias para unha mellor conservación do viño, atoparemos unhas adegas que, a maior parte das veces, comparten o seu espacio coas sempre presentes dependencias para a estabulación do gando. No marco da economía agrícola de cada área xeográfica, gando, pan e viño aparecen invariablemente como factores decisivos para a caracterización espacial e construtiva das nosas casas vivenda. As peculiaridades xeográficas de cada comarca xeran, tal como vimos, un variado mosaico de microclimas e economías. Como a directa resposta a estes factores condicionantes, a través do tempo a comunidade galega foi definindo as súas propias edificacións, entre as que non poderíamos deixar de engadir un último e fundamental conxunto: a arquitectura da xente do mar. As edificacións dos pescadores van ver, ante todo, reducida a súa función ao papel de vivendas,
localizándose, sen deixar espacios libres, en ringleiras de casas cunhas reducidas dimensións. Construcións que darán lugar a estreitas e tortuosas calellas, ás veces convertidas en ramplas polas que se subían as embarcacións, para protexelas do mar nos días de temporal. Nomes como o Barqueiro, Muros, a Guarda, traen á nosa memoria o recordo de fermosas vilas mariñeiras. Conxuntos hoxe irrecoñecibles ou sometidos a un importante proceso de destrucción. Dentre elas, e pese ao incontrolado crecemento do seu conxunto, é sen dúbida Combarro a que, aínda hoxe, mellor pode apuntarnos as súas primitivas peculiaridades. Combarro constitúe a máis exemplar mostra da cantería que fixo famosos os artesáns galegos. Pero ademais ofrécenos unha xenerosa mostra dos distintos elementos construtivos que son característicos da nosa arquitectura costeira. Patíns, corredores, soportais, galerías, así como o seu excepcional campo de hórreos. Ali podemos aínda atopar illados exemplares da Casa do Pincho, a máis primitiva tipoloxía de vivenda presente na Galicia mariñeira. En Combarro, como ocorre ao longo de calquera das vilas das Rías Baixas, generalízase tamén o único modelo de casa mariñeira con acceso exterior á vivenda, proporcionándonos exemplos de patíns da calidade arquitectónica que presentan os da vila de Cangas. Pero o seu máis peculiar aspecto será a aparición duns fermosísimos conxuntos de soportais de moi sinxelo trazado, cunha estrutura reducida a unhas columnas pétreas sobre as que se asentan as traves que soportan o piso do corredor. Xunto a Combarro, Muros pode aínda mostrarnos algún dos máis elaborados exemplos desta solución arquitectónica. Soportais que atoparemos tamén no seu estado máis primitivo en distintos lugares da costa, como é o caso de Corme, onde un sinxelo arco directamente apoiado no chan protexe a entrada a unha diminuta vivenda. Se desde Corme nos diriximos ao norte, reflectido nas tranquilas augas de Mugardos, atoparémonos outro elemento básico da arquitectura costeira, uns corredores sustentados sobre canzorros de pedra ou madeira e pechados frontalmente por un antepeito de balaustres verticais pintados, como a carpintería dos distintos ocos da vivenda, coas fortes cores utilizadas para as barcas dos seus propietarios. Ademais dun excelente elemento protector dos ocos fronte ao vento e a chuvia, o corredor habería de converterse nun extenso conxunto de magníficas solainas pétreas como as que aínda podemos admirar na vila de Combarro. Para rematar esta breve visión dos distintos componentes da arquitectura mariñeira, resulta necesario constatar a importante presencia na mesma dunhas galerías xurdidas nas distintas vilas da costa a finais do século XVIII. Nelas os carpinteiros de Ribeira trataron de reproducir nas súas vivendas os vellos castelos de popa das embarcacións por eles construídas, dando lugar a unha enriquecedora evolución do corredor a través da súa transformación nun pequeno invernadoiro que contribuiría á climatización da vivenda. A galería proporciónanos así unha magnífica mostra da capacidade dos seus descoñecidos autores
para elaborar suxestivas alternativas que levaron aquelas primeiras solucións anónimas a converterse nun dos elementos arquitectónicos máis frecuentes na nosa posterior arquitectura urbana. A pesar da fundamental importancia cultural da nosa arquitectura popular, a falta de conciencia sobre a súa necesaria protección está levándoa a unha total destrucción dun xeito dificilmente reversible. A menos que se aborde unha inaprazable toma de decisións para evitar a súa desaparición, en moi poucos anos a nosa arquitectura popular será só un recordo. Son as nosas, sen embargo, unhas suxestivas edificacións anónimas das que, na busca dunha nova e racional arquitectura, ben poderíamos extraer un extenso número de ensinanzas, circunstancia que, como remate desta reportaxe, ben podería levarnos a presentar unha pregunta final. Que podemos realmente aprender desta bella cultura arquitectónica? Non resulta difícil constatar que tal vez a maior virtude da arquitectura popular estea en ter sabido atopar o punto de equilibrio entre cada necesidade e a súa aceitada solución construída. Un equilibrio que implicou uns estimables resultados estéticos que en ningún caso constituíron a meta dos seus autores. O seu fin último non foi outro que o de dar a cada espacio arquitectónico a forma e a medida que a súa función requería. Esta, e non outra, debería ser, despois de todo, a última aspiración de todo creador de arquitectura.